Moi boa tarde a todos e a todas e moi especialmente a cidadanía galega que nos está seguindo a través dos medios públicos ou das redes sociais. Eu quixera que as miñas primeiras palabras sexan de lembranza, de traslado, de reiteración do traslado das nosas condolencias á familia do consellero de Facenda, a Valeriano Martínez, a todas as súas amizades e tamén ao Partido Popular mais alá das nosas diferenzas, foi un servidor público e votarémolo de menos neste hemiciclo. Aplausos Señor Feijón, este é o primeiro debate do Estado da Nación desde que a pandemia marcou un antes e un despois nas nosas vidas, todo desde o máis grande ao máis pequeno, quedou trastocado polo virus. A COVID puxo en evidencia a nosa debilidade e vulnerabilidade e non debemos esquecelo nun tempo que invita a actuar desde a humildade e poñendo luces longas para pensar o futuro. Foron meses de sufrimento, de angustia, de perdas no personal e no colectivo, pero tamén foron meses onde a ciudadanía demostrou a súa coraxe, a súa xenerosidade e capacidade para sair adiante nos momentos máis duros. Por iso, señor Feijó, resulta doloroso que unha vez máis veña a esta Cámara a presumir de cifras de falecementos na pandemia. Resulta terriblemente doloroso. E tamén causa a vergoña llea que utilice este debate para atribuirse un mérito que non lle corresponde. Sabe quen merece todo mérito, señor Feijó? Os galegos e as galegas, incluída a mocidade a que tentou culpar para tapar os seus erros. O mérito é da xente traballadora, dos milleiros de persoas que estiveron a pé de obras sen desfalecer, moitas delas mulleres precarizadas. O mérito é dase dos profesionais da sanidade pública cunha entrega total, mesmo arriscando a súa saúde para coidar da nosa. O mérito é do personal de enfermería e de todo o personal de apoio que fixo posible a vacinación masiva e que superou o caos inicial da súa improvisación. O mérito é do sector da hostelería, da cultura e de tantos outros que asumiron o peche do seu medio de vida mentre se esperaban por unhas axudas tardías e insuficientes. De verdade, como pode vir aquí a mentir dicindo que foron os primeiros en dar axudas cando o goberno galego foi dos últimos? O mérito e do personal educativo que, sin apenas medios, logrou sacar adiante o curso escolar e a formación dos nosos nenos e nenas. O mérito é das familias que fixeron malabarismos para conciliar, en particular as mulleres, moitas veces sin máis alternativa que ter un ollo no ordenador e outro nos seus fillos e fillas. O mérito é, en definitiva, do conxunto dos galegos e das galegas que arrimaron o ombro para sair adiante, mesmo que soportou as situacións máis dolorosas. Nunca me escoitaría a min decir que é fácil xestionar unha pandemia, nunca. E por iso non podo pasarlle por alto que veña aquí a colgarse medallas que non lle corresponden. Porque todos e todas temos moi ben presente o seu Salvemolo Nadal, todas temos presente o seu empeño en botar balóns fora, temos presente a súa utilización propagandística da crise, e temos presente que o seu goberno, igual que o goberno do Estado, foi por detrás do virus. Señor Feijó, non se empeñe en borrar os seus erros con propaganda, aprenda as leccións que nos deixa esta pandemia e actúe en consecuencia. Aprenda que a sanidade pública salva vidas e reverta 12 anos de recortes e privatizacións. De verdade, ¿de verdade pensa que os profesionais da saúde que están neste momento o límite o que están esperando é un monumento? O que están esperando é que vostede convoque a 6.000 prazas vacantes nos ergas. Aprenda que a atención primaria é o corazón do sistema e deixe de desmantelala, É que non se pode vir aquí a mentir descaradamente como fixo esta mañá. O seu goberno non está entre os que máis invirten en atención primaria. É que é o cuarto pola cola de todo o Estado que inviste en atención primaria e estamos por debaixo da media, señor Feijó. Aplausos. E pedimoslle que lle devolva a cidadanía o dereito a consultas presenciais en tempo e forma. Aprenda tamén que o cuidado das persoas maiores non pode seguir nin en más de ordes religiosas, nin en más de fondos de investimentos que fan negocio coa vellez, Hai que avanzar cara a un modelo de xestión pública que nunha Galiza embellecida en doce anos, doce anos, non un, nin dous, nin tres, doce anos, señor Feijó, non puxo en marcha nin unha xoa residencia pública, nin unha, pero que non se lle cae a cara de vergoña. Estas son, señor Feijó, algúnas das leccións que nos deixa a pandemia e responder con propaganda e con bellas receitas fracasadas é un exercicio inútil para a Galiza. Estamos nun momento de grandes cambios e transformacións, nun momento onde temos moitos desafíos por diante que non nacen hoxe, pero que é evidente que a pandemia acelerou e que deixou en evidencia un modelo esgotado que nos, abriga, que nos obriga a construir o futuro sobre novas bases. E nestes momento de cambios e transformación necesitamos máis que nunca pensar Galiza en grande. A política leva demasiado tempo desvirtuada, sen darlle solucións ás maiorías sociais e nos apostamos por recuperar o verdadeiro significado da política, que esa que fai posible o necesario. E se algo é necesario neste momento é superar o cortopracismo e pensar Galiza en grande. Eu non podo ocultar a preocupación que sinto cada vez que o escoito reducindo a Galiza a un simple satélite de Madrid, non? diluirnos na rexión noroeste. Que, mire, Galiza non é un eslogan electoral, Galiza non é un arma máis do pim-pam-pum bipartidista, Galiza é unha nación con historia, pero, sobre todo, é unha nación que ten que mirar cara ao futuro. cando miro Galiza vexo un gran país con riqueza, con talento, con recurso, con sectores económicos de gran potencial e con xente creativa e traballadora. E por iso a pregunta do millón é eh, por que retrocedemos, por que estamos quedando atrás, por que perdemos poboación, por que emigra a xente nova, por que se fuga o noso talento por que estamos nunha crise industrial perpetua. Señor Feijó, por que si temos todo para avanzar, estamos retrocedendo. Evidente que non hai unha única causa, pero si sí hai un elemento central que explica este declive. Un goberno sen ambición e sen proxecto de país, e ese é o seu goberno, señor Feijó. Leva doce anos improvisando. En esta crise víronse as costuras nun momento decisivo que vai marcar a Galiza das próximas décadas, non se pode improvisar. Vostede, señor Feijó, pensa Galiza en pequeno xusto cando máis necesitamos un goberno que pense Galiza en grande. É un freo para Galiza. Vostede é o presidente que veta todo o que significa a defensa de Galiza. Veta a tarifa eléctrica galega veta usar os recursos do país para crear emprego e riqueza aquí, veta un sistema de financiamento para ter a chave dos nosos cartos, veta reforzar a atención primaria, veta un pacto pola ciencia, veta un sistema de residencias públicas, veta máis competencias. Vostedes solle dixi a casado o centralismo e os lobbies económicos, amigos do Partido Popular. Y ser o presidente dos vetos ten consecuencias porque nos conduce a irrelevancia política e fai Galiza cada vez máis pequena. Vostede fai Galiza máis pequena na industria. Nestes anos non houbo ni unha soa empresa en crise que o seu goberno fora capaz de salvar unha todas a pique. Pero é que nin tan siquera ven hoxe aquí a este debate e dá un paso adiante anunciando que a Xunta vai participar na intervención pública de Alcoa. E mire, quere salvar Vestas? Pois é moi fácil, vincule os novos parques eólicos á permanencia da empresa. Verá como cambian as cousas. Deixanos como balance industrial 14.700 empregos destruídos. Un índice de produción industrial inferior ao de fai 12 anos e estamos perdendo competitividade. Con este panorama, é normal que teñamos na rúa a miles de traballadores e traballadoras que reclaman solucións, solucións para Alcoa, para Vestas, para Vulcano, para Barreras, para As Pontes. Señor Feijó, deixe de buscar culpables e empece a buscar solucións. Verá como cambia a situación da nosa industria. Vostede fai Galiza máis pequena en innovación. En 2019, o investimento en IMAX de Maisí foi dun 0,97%. Este é inferior ao que tiñamos no ano 2008, máis baixo que a media estatal, e a unha distancia, bueno, sideral da media europea, que está no 2,2%. Este dato explica por que co seu goberno desapareceron a metade das empresas innovadoras e por que se fuga o talento. E fallas escasos días, liamos un titular que é moi elocuente, perdemos medio millón de euros en cada investigador, en cada investigadora que se vai aos estranxeiros. e que a fuga de talento é un drama para o país. Vostede fai Galiza máis pequena nos sectores productivos. En 2008 había 13.349 explotacións lácteas. Sabe cantas hai hoxe? 6.768, es decir, pecharon a metade e perderonse 17.400 empregos. O sector pesqueiro ten menos cuotas, se ha tocado do Brexit, e isto tradúcese na perda de 6.200 postos de traballo. Que miren, xusto cando a nivel mundial se está dando un gran debate sobre a soberanía alimentaria, vostede a chica, o noso sector pesqueiro e gandeiro. É, desde logo, un visionario, señor Feijón. E con este balance... Ven aquí a falarnos pola mañá da súa preocupación no rural, pero si está desmantelando vostede coa falta de servicios e de apoio aos nosos sectores productivos. Fai Galiza máis pequena nos servizos públicos. En educación, pechou 138 centros de ensino público, un de cada dez. Recortou un 4,5% do profesorado na pública, mentre se incrementou un 5,5% o profesorado na privada. A universidade tampouco lle vai moito mellor, porque desde a súa chegada acumulan un recorte de 826 millóns de euros, arrastrando un déficit crónico de financiamento que non quere corresir. E mentres vostede recorta na pública, que fai? A padriña unha universidade privada para ricos impulsada por un banco o que previamente lle permitiu dar un pelotazo coas caixas de aforro. En Sanidade leva máis dunha década de recortes e privatización que son especialmente evidentes en atención primaria que está ao borde do colapso as e os profesionais están exhaustos porque o seu goberno convertiu en práctica habitual non cubrir as baixas, non cubrir vacacións, non cubrir subilacións. E así, por primeira vez na historia, vemos listas de espera que chegan até tres semanas para poder ter unha cita coa túa médica de cabeceira. Señor Feijó, temos que decirlle unha cousa moi clara. Non faltan profesionais. O que está sucedendo é que escapan da súa precariedade. ou dimiten o dimiten en bloque como fixeron os seus xefes e xefas de servizo en Vigo convoque as prazas vacantes no Sergas poña fin á precariedade e tamén á caótica xestión que ten en atención primaria recupere as xerencias de atención primaria E o colmo é que veña aquí a presumir do seu apoio aos hospitais comarcais, saia á rúa e dígallo a Berín non se pecha, dígallo a veciñanza da Mariña que agora para cambiar a pila dun marcapasos ten que ir a Lugo ou pregúntelle a veciñanza de Valdeorras despois de que suprimira uroloxía, cardioloxía, dermatoloxía ou medicina preventiva. É que decir do coidado das persoas maiores despois de todo o drama vivido nas residencias. Se si hai algún asunto onde sobra a súa propaganda é precisamente no coidado dos nosos maiores. Eu teño aquí unha nota de prensa oficial, non? Que enviou estes días, Avances tecnolóxicos nas residencias. Isto queda moi ben, nunha nota de prensa Pero que non vale para nada cando temos un sistema absolutamente privatizado. 85% das residencias son privadas ou de xestión privada que fan negocio coa vellez, e iso, señor Feijó, non se soluciona con notas de prensa, Solucionase apostando por un modelo de xestión pública, empezando por recuperar as concesións a medida que venzan e apostando pola xestión directa de todas as novas residencias. lle de o dereito a unha vellez digna, os nosos maiores. Vostede fai Galiza máis pequena no financeiro. A banca custou nos 9.000 mil millóns de euros. Cale a situación hoxe? Pecharon máis da metade das oficinas bancarias. Destruíronse 5.000 postos de traballo naceu un novo fenómeno que é a exclusión financeira. Oxe xa temos a máis de 42.000 persoas que nin tan siquera teñen un caixeiro para ceder aos seus cartos. E aumenta tamén o espolio do aforro. Máis de 27.000 millóns de euros invístense fora de Galiza en vez de usarse para financiar a creación de empresas e de emprego aquí. E cale a súa resposta? pois é darlle 3 millóns de euros á banca para que poña caixeiros onde antes había caixeiros e oficinas. Xa vemos para quen goberna. Fai máis pequena a nosa lingua e a nosa cultura. Para empezar, confunde cultura con enterrar cartos no gallás, E non aproveitou o cobeo, nin o parece que o vai aproveitar, para darlle un impulso aos nosos creadores e creadoras. O galego segue en retroceso. É a única lingua de todo o Estado que perde falantes, sobre todo entre a xente máis nova. E isto non é casualidade. É o resultado da súa política lingüística. E non yo digo eu, dillo a Real Academia Galega, porque o decreto da vergoña está sendo letal pro galego. A súa estratexia de acoso e derribo vai vento en popa. O resultado é que vostede está estragando a maior riqueza que temos como pobo. Que triste é Sardanja, señor Feijón. Vostede tamén fai Galiza máis pequena en igualdade social. Aumentan os galegos e galegas en risco de pobreza. Xa son máis de 600.000. No último ano a pobreza severa medrou un 20%. E hai unha realidade que me preocupa especialmente. Temos o maior número de pensionistas de pobreza severa de todo o Estado. Son 170.000 e a imensa malloría son mulleres. E con esta realidade, o seu partido vota en contra de mellorar as pensións. E que tanto lle parece ao Partido Popular que as pensións medren como mínimo IPC. Vostede fai Galiza máis pequena porque cada vez somos menos. E esta mañá deu uns datos demográficos que creo que recordar que cualificou como demoledores. E eu estou de acordo, é que son demoledores. Pero claro, a cuestión é que vostede non pasaba por aquí, porque o seu partido leva 30 anos gobernando Galiza e vostede leva 12 sendo presidente. Polo tanto, a crise demográfica é o retrato do fracaso do Partido Popular e da súa incapacidade para darlle un futuro digno a este país. E as súas políticas natalistas é que ten que recoñecer que son un fiasco. Da igual que as poñan unha caixa que que as poñan unha lei. Son un auténtico fracaso. É como poñerlle unha tirita a sangría de mozos e mozas que temos na emigración. Porque ese é un grave problema para Galiza. Emigra a xente que estaría en idade de criar fillos. E vostede non ten ningunha alternativa. Señor Feijó, ten que recapacitar. Fai Galiza máis pequena en poboación en industria, en sectores productivos, nos servizos públicos, máis pequena na lingua e na cultura, máis pequena na igualdade social. Pero si sí hai algo que fixo máis grande. Tres veces máis grande. A débeda pública. Multiplicou por tres a débeda pública que está neste momento no seu máximo histórico e que suma 14.515 millóns de euros, o daza 9,5% do PIB. Así incrementou vostede a débeda pública deste país. E eu pregúntome, claro, vendo o balance, en que gastou todos estes cartos? Porque menuda herdanza lle vai deixar a mocidade. Unha mocidade que é imprescindible para construir a Galiza do futuro, pero que está emigrando ante a falta de oportunidades. Desde que vostedes chegou a Xunta, perdemos 218.000 persoas entre 16 e 34. Si, sí, si, sí. é demoledor, señor Feijó, unha desfeita demográfica. E quere saber que nos din esos mozos e mozas que están fora? Non me propoño regresar nun futuro próximo. Aquí podo vivir do meu salario, pagar a hipoteca e aforrar. Nin con dous salarios poderei acceder a unha vivenda e formar unha familia. Traballo o mesmo, pero teño unha calidade de vida que nunca tiven. O gallá puidera volver, pero tal e como está o panorama, pinta mal. Estas non son palabras miñas, son palabras da xente que marchou e que vostede pode consultar nos medios de comunicación é o responsable dunha xigantesca onda migratoria desde a xeración milenial a xeración Z, mocidade preparada que escapa da precariedade e dos baixos salarios. En definitiva, unha xuventude estafada por un goberno que non lle dá oportunidades. Cando foi a última vez que tivo algún tipo de iniciativa a favor da mocidade? Onde está o seu plan de emprego para a xuventude? Onde as medidas para evitar a emigración onde as políticas de vivenda que faciliten a emancipación. Voulle dar un dato. Saben cantas vivendas de promoción pública entregou en 2019 este goberno? 4. 4. A este ritmo, vostede necesitaría máis de 40 anos para cumprir os anuncios propagandísticos desta maña. Hai moito tempo que vostede lle deu as costas á mocidade e por iso a mocidade lle está dando as costas a vostede. Señor Feijó, Galiza precisa un presidente que confíe no país, porque aínda que vostede pense en pequeno, Galiza é grande. Somos un gran país con riqueza, con potencial e conxente, honesta e traballadora. E esta Galiza grande merecese moito máis que un presidente que se move entre a sumisión e a confrontación. Su visión é servilismo acasado, confrontación estéril co Goberno de Sánchez, utilizando Galiza como arma partidista a favor dos intereses do PP e dos lobbies económicos amigos do Partido Popular. E fixense, esta mañá o señor Feijóveu darnos unha clase de moderación xusto cando estamos ante o Partido Popular máis ultra da historia. Xa nos de deixaron o moi claro nesa convención de rearme ideolóxico, non? na que din bueno, cousas interesantes, non? porque ao final o resultado é que son o PP que nos di que o importante non é votar en liberdade, sino votar ben, O PP que despreza o Estado das autonomías, imagínense o que pode decir dun Estado plurinacional. O PP que defende unha España monolítica e monárquica cunha casa real corrupta. O PP que ten como referentes ideolóxicos a políticos condenados por corrupción. O PP que nega a nosa lingua porque non acepta o plurilingüismo. En definitiva, un partido popular profundamente antigalego porque cuestiona o noso autogoberno, o noso idioma e aposta por un centralismo que é letal para galiza, o PP máis ultra, máis centralista e máis antigalego que vostede abraza. Porque hai que admitir que foi un adiantado nese camiño ultra que agora recorren xa sen complexos, foi pioneiro no ataque ao galego, recortou axudas a víctimas de violencia machista, ten o triste récord de ser o único presidente que non conseguiu nin unha soa transferencia en 12 anos, foi un avanzado na manipulación dos medios públicos de comunicación e un, e, e un adiantado na estrategia de anular o Parlamento a través da bronca, da mentira e da crispación. E os feitos falan por vostede porque en política, como na vida, hai que posicionarse. E a súa acción de goberno deixa moi claro de que lado está, señor Feijó, do lado dos lobbies económicos amigos do Partido Popular. Lobbies económicos privados ou privatizados, pero xenerosamente regados con recursos públicos que para iso teñen as portas xiratorias. E co prezo da luz a 300 euros megavatio hora, unha estafa en toda regra para galiza, para as empresas e para as familias, é pertinente recordar algúns dos nomes que cruzaron esas portas xiratorias nunha lista que encabezan por méritos propios os expresidentes González e Aznar. Pero que hai moitos máis ilustres. Fátima Báñez, Iberdrola. Isabel García Tejerina, Iberdrola. Ana Palacios, Enagás. Ángela y Iberdrola. Elena Salgado, Endesa. Gonzalo Solana, Enagas. José Folgado, Red Eléctrica. Josep Borrell, Abengoa. Luis Carlos Croisier, Repsol. Manuel Marín, Iberdrola. Pedro Solves, Enel. Pío Cabanillas, Endesa. Luis María Tienza, Red Eléctrica. José Montilla, Enagas. José Blanco, Enagás. Isabel Tocino, Ence, e Enagás. Beatriz Corredor, Red Eléctrica. Cristina Garmendia, Naturgy. Arsenio Fernández de Mesa, Red Eléctrica. Ramón de Miguel, Iberdrola. Santiago Lanzuela, Red Eléctrica. Antonio Miguel Carmona, Iberdrola. Carlos del Álamo, Ence. Beatriz Mato, Grinalia. exministras, exministros, expresidentes do Congreso, un expresidente do Tribunal da Defensa da Competencia e unha exconselleira do seu goberno. Quizáis vosted en 2024 tamén aspire a cruzar algúnas destas portas xiratorias. Isto explicaría moitas das súas decisións. Explicaría por que veta unha tarifa eléctrica galega, a súa negativa a unha empresa pública de electricidade ou por que está en marcha un boom eólico depredador que non respeta nin o medio rural, nin o medio ambiente. Atecando, vai seguir abrazando as eléctricas, señor Feijón, porque ese abrazo retrata a súa forma de gobernar en contra da maioría social, mesmo en cuestións que son esenciais para a vida das persoas. E esa forma de gobernar vémola coas eléctricas, pero tamén con ENCE, con Audasa ou con Domus B. Aí está ENCE como un exemplo de como pon por diante os intereses dos lobbies económicos amigos. E, ademais, saltándose a lei cunha prórroga declarada ilegal pola Audiencia Nacional. E agora ten que lexir se si persiste nunha prórroga ilegal arriscando os postos de traballo ou se si se pon mansa obra para trasladar a fábrica e salvar o emprego. Ten que escoller, señor Feijó, ou está co Consello de Administración de ENCE ou está con Galiza. Escolla. Pero temos máis exemplos a AP9 unha AP9 cuyas ampliacións das concesións foron declaradas ilegais pola Comisión Europea, o que significa que os galegos y galegas pagaron 1.091 millóns de euros en peaxes ilegais desde 2013. Non ten nada que decir. É normal que non teña nada que decir nin que me pueda mirar, porque é vergonzoso que fan coa AP9. Pero eu, pareceme, señor Feijó, que debería preocuparlle que o adxetivo ilegal apareza tantas veces ao lado da xestión do Partido Popular. Mire, a última desas ampliacións por 25 anos foi un agasallo do señor Aznar, a quen tamén lle debemos a privatización da AP9 mentres vostede era o flamante conselleiro de Política Territorial. Supoño que aquí tampouco ten nada que decir, aparte de atribuirse o mérito das rebaixas negociadas polo BNG na AP9, que a verdade hai que ter cara, señor Feijón. A AP9 é un exemplo de capitalismo de amiguetes igual que domus vi principal sectora de residencias en Galiza, propiedad de fondos de investimento que operan desde paraísos fiscais. En 12 años, como presidente do goberno, non puxo en marcha ni unha soa residencia pública. Eso sí, nada máis chegar, privatizou o 49% de soga xerso e vai darlle 74 millóns de euros ao sector privado das residencias do que Domus vi, se queda cunha parte sustanciosa do pastel. Como ve, sobran exemplos de como vostede goberna a favor dos lobbies económicos do Partido Popular en contra dos intereses de Galiza. E moito nos tememos que todo isto vai rodear o futuro dos fondos Next Generation. O perigo que temos é que esos fondos queden en mans dun puñado de multinacionais, o mellor as eléctricas que nos están estafando agora e que serán unha oportunidade perdida. Unha oportunidade perdida para os sectores produtivos para as PEMES, para os servizos públicos e presentar as bases dun novo modelo económico. E resulta moi revelador que lle oculte o Parlamento e o conxunto da sociedade galega a que empresas quere vostede entregarlle estes cartos. Que é o que ten que esconder, señor Feijóo? Ten aquí algo que aportar, ademais de facer o que fixo pola mañá, que é recoñecer a súa incompetencia para defender os intereses de Galiza desde logo, é preocupante o seu oscurantismo. En definitiva, señor Feijó, deixa a vostede unha Galiza máis pequena porque goberna para ser útil a casado e as elites económicas. E urxe un cambio de rumbo, poñer Galiza por diante, porque nos esperan debates de grande trascendencia. E para abordar estes debates, é clave decidir aquí e poñer en cuestión o centralismo que está servindo para concentrar riqueza, recursos e poboación en Madrid, mentre Galiza perde esa riqueza, esos recursos e esa poboación. Hai que facer valer os intereses de Galiza e para iso ten que deixar de pensar en pequeno e empezar a pensar Galiza en grande. E con ese objetivo, o de construir Galiza en grande, traemos un decálogo con propostas en objetivos estratégicos. O primeiro objetivo estratégico é o autogoberno. Necesitamos gañar máis peso político e capacidade para decidir sobre o noso. Non pode seguir freando o autogoberno galego. Se hai anuncio que imos atraer a este debate unha doble proposta. En primeiro lugar, poñer en marcha a Comisión de Transferencias para solicitar todas as competencias pendentes, Y, segundo, activar unha ponencia no Parlamento para poñer sobre a mesa o debate sobre un novo estatus político, onde nós temos moi claro creemos que o lóxico é a que avancemos para que se nos recoñeza como que somos, unha nación onde as decisións máis relevantes estean en mans da ciudadanía galega. O segundo obxectivo estratégico é como financiamos a recuperación económica. E nese ámbito é clave ter a chave dos nosos cartos porque é evidente que sen autonomía financeira non hai autonomía política. Eu, señor Feijó, estou absolutamente segura que vostede prefire xestionar directamente o seu salario a que yo xestione un terceiro a 600 kilómetros. E a pregunta é por que lle nega a Galiza o que quere para vostede. Este é un debate que hai que dar e pídolle que a ideoloxía centralista non o cegue. O actual modelo de financiamento leva caducado desde 2014 e é perxudicial pra Galiza que aporta máis do que recibe. E a proposta do Venegá é moi clara. Queremos un concerto económico como que teñen Euskadi ou Navarra que nos dé a chave dos nosos cartos. Eu tamén son consciente de que o señor Casado nunca lle permitiría defender esta opción, así que polo menos o que lle pedimos é eh, que defenda unha maior autonomía fiscal e financeira para Galiza. E o BNG tamén ten propostas nesta liña que van máis alá do que vostede propuxo hoxe pola mañá. Hai que ampliar a porcentaxe de impostos cedidos ate o 90%, reclamar para Galiza a cesión do imposto de sociedades que tributen aquí as empresas que teñen actividade productiva aquí, a Iberdrola, as Naturgy, as Endesas e tantas outras, deben pagar impostos aquí porque explotan os nosos recursos naturais. E avanzar e avanzar nunha fiscalidade verde. E para consensuar esa posición de país propoñemos unha comisión de estudo no Parlamento para abordar un modelo de financiamento xusto para Galiza porque o que non pode ser é que a política fiscal do seu goberno se reduza ás rebaixas de impostos aos que máis teñen. Neste segundo obxectivo estratégico tamén son importantes os fondos Next Generation. Nos temos moi claro que estes fondos non son a panacea. Tamén nos preocupa que traian na cara B novos recortes sociais, pero é evidente que son os únicos fondos extraordinarios que imos ter para a recuperación económica. E aquí, pois pues claro, é que non sabemos cal é a súa proposta, só so sabemos que ven aquí a queixarse do centralismo, pero logo, cando o BNG proponía descentralización, vostede votaba en contra. E é curioso que critique o oscurantismo que practica en Galiza. En fin, a ver si por o menos neste tema podemos avanzar. En todo caso, formularemos unha estrategia con 4 puntos. Bilateralidade, cunha comisión xunta a Estado para reclamar 12.600 millóns de euros dos fondos europeos. Transparencia, envíe ao Parlamento todos os proxectos remitidos a Madrid capilaridade para que os fondos cheguen o tecido productivo ás pemes e os servizos públicos e co decisión co Parlamento para que elixamos aquí os proxectos tractores e como se priorizan. O terceiro objetivo estratégico é levantar o noso sector industrial. Para iso, hai que empezar freando deslocalizacións e peche de empresas e rescatando sectores estratégicos, Alcoa, Alu Ibérica ou o sector naval, E neste ámbito sería importante que tivéramos un instituto galego de crédito que nos daría unha ferramenta moi potente para poder actuar. Hai que potenciar un tecido industrial de pequenas e medianas empresas orientadas á innovación, a creación de valor engadido e emprego de calidade. Temos sectores onde podemos facelo: automoción, o naval, o aeroespacial, a robótica, o químico-farmacéutico, o forestal, a agroindustria ou a marindustria. E como se pode? Pois nos propoñemos un plan para o fomento da actividade tecnolóxica e industrial co obxectivo de que levemos o PIB da industria até o 25% en 2030. E en relación ao sector industrial, a estafa da luz demostra a importancia do sector enerxético en termos sociais e económicos. E este é un asunto que merece que merece un debate en profundidade. Por iso propoñemos unha mesa para un pacto galego pola enerxía que aborde varios elementos como compensar a Galiza pola súa función productora, unha transición enerxética xusta, impulsa un centro de almacenamento de enerxía, un novo modelo eólico que respete o medio ambiente, que respete o medio rural, que se vincule a proxectos industriais e con participación pública nos beneficios e, por último, impulsar cambios para acabar coas beneficios caídos do CEO e recuperar as concesións que van caducando a través dunha empresa pública de enerxía. O cuarto objetivo estratégico son as infraestructuras E non quero deixar de mencionar a AP9 como un eixo vertebral e anunciarles que traeremos a proposta de rescatar a concesión da AP9 aproveitando a declaración da Comisión Europea e poñer fin a unhas peaxes abusivas. En materia de mobilidade tamén propoñemos un plan para facer competitivos os nosos portos e aeroportos, empezando por reclamarllo ao estado que asuma a débeda do Porto da Coruña como fixo con Valencia e impulsar o papel do Porto de Vigo como gran motor económico e o corredor Atlántico do transporte de mercadorías. Para nós, as relacións con Portugal deben ser estratégicas, máis alá do que significan as infraestruturas porque son unha oportunidade económica para Galicia pero é que vostede mira tanto para Madrid que non ve a potencia atlántica. O máis urxente sacar o, sistema, perdón, o quinto objetivo é reforzar os servizos públicos o máis urxente é sacar o sistema sanitario público da UCI. E iso pasa por reverter os recortes e as privatizacións. Propoñémoslles un plan de choque de 200 millóns de euros en atención primaria, reforzar e contratar máis personal en todas as categorías e acadar O objetivo de que o 25% do orzamento do SERGAS se destine a atención primaria ao final da legislatura. En segundo lugar, nos apostamos porque que ten que haber un plan de saúde mental, pero é que xa non lo anunciou o ano pasado e o que fixo foi consignar un millón de euros, por lo tanto pedimos que se tome en serio un problema tendo en conta que o suicidio é xa a segunda causa de falecementos entre a xente moza no noso país. E tamén quero anunciar que imos facer eh, da defensa dun novo modelo de residencias de xestión pública un elemento central, porque hai que garantizar un, eh, un dereito fundamental a unha bellez digna e a que iso non se convirta nun negocio. Sabemos que reverter as cousas non se fan en dous días, pero xa lles digo que para o BNG vai ser un objetivo irrenunciable. O sexto objetivo estratégico e a ciencia. Por eso proponemos un pacto galego pola ciencia que inclua eh, que no, eh, a medio prazo academos un investimento do 2,5% do PIB que apostemos pola retención e captación de talento con medidas como o INOGAL porque sin científicas non hai ciencia e sen ciencia non hai futuro. O séptimo objetivo estratégico é a emergencia climática. Entre as prioridades ten que figurar a elaboración dunha lei galega contra o cambio climático. Unha lei que ten que abordar cuestións como os incendios, os residuos, a xenda urbana, a preservación do medio ambiente ou a xestión da auga. E neste, a, a, neste ámbito quero decirlle que para nada se pode manter o sablazo recibo da auga que prepara o seu goberno. Ten que ir justamente na dirección contraria. E falounos esta mañá de despotismo Ecolóxico, teño que decirlle que a noso que nos preocupa é o despotismo eléctrico. Ese, polo que o seu amigo de Iberdrola se forra, mentres Galiza paga os costes ambientais e a ciudadanía a estafa da luz. Contra ese, tamén temos que lontar. Oitavo objetivo estratégico é a igualdade. Y aquí permítanme facer unha reflexión sobre a importancia de illar a quen difunde un discurso de odio, de intolerancia, de LGBTIfobia, machista e negacionista da violencia contra as mulleres. A mecha da intolerancia e do odio é moi fácil de prender, pero non é tan fácil de apagar. E todas temos na mente episodios trágicos como o asesinato de Samuel temos que construir unha sociedade na que ninguén se sinta discriminada nin ameazada polas súas crenzas, polos seus sentimentos ou pola súa maneira de amar señor Feijó, pídolle que o partido popular se sume ao cordón sanitario contra a extrema dereita para que esa mecha non prenda. En a loita das mulleres pola igualdade queda moito por facer e necesitamos ir máis rápido. Por iso seguimos defendendo medidas legais contra a brecha salarial, políticas reais de conciliación e con responsabilidade. E como non que se destine a loita contra a violencia machista un de cada 100 euros que ten a Xunta de Galiza, un de cada 100 euros a favor da igualdade e da liberdade das mulleres. O noveno objetivo estratégico é a lingua e a cultura. E apostar por a lingua e a cultura é unha cuestión de orgullo de país, pero tamén é unha cuestión importante na creación de emprego e de riqueza. Propoñemos destinar o 2% dos fondos Next Generation á cultura, crear o Instituto Rosalía de Castro para a internacionalización e promover a creación audiovisual como unha cuestión estratégica. No referente á lingua, Urxe derrogar o decreto da vergoña e devolverlle o galego ensino como lingua vehicular. Ose. E completa este decálogo de objetivos a defensa da democracia temos unha democracia de baixa calidade na que os poderes económicos fan e desfan sin presentarse ás eleccións. Unha democracia de baixa calidade porque ten vampirizada a TVG. Unha democracia de baixa calidade porque usa a súa maioría absoluta de xeito absolutista para amordazar este Parlamento. Unha democracia de baixa calidade trufada de abusos bancarios, portas xiratorias e fraude fiscal no que hai que decilo. O emérito fugado simboliza como poucos que neste Estado non todos somos igual ante a lei. Aplausos Temos que acabar con todo isto si queremos unha democracia plena. E remato, señor presidente. Estas son cuestións estratégicas do BNG para pensar Galiza en grande, porque, señor Feijó, pese ao seu balance de 12 anos de destrucción, de deconstricción, de demolición do país, no Venegá somos optimistas, somos optimistas co futuro de Galiza, optimistas tanto da intelixencia como da vontade, optimistas e redentas co futuro de Galiza, porque Galiza é un gran país. Cada día, en cada lugar, miles de galegos e galegas levantan as persianas para sacar adiante os seus negocios contra vento e marea. Cada día as familias afrontan o reto de conciliar a vida laboral e personal, sobre todo as mulleres, sen renderse. Cada día coñecemos pequenas e medianas empresas que son punteiras. Cada día temos exemplos do talento creativo da nosa xente da cultura, en todos os eidos, sin renderse ante as montañas que teñan que subir ou os desertos que teñan que cruzar. Cada día, en cada aldea, en cada pequeno pobo do rural ou da costa, Demos exemplos en defensa desa maneira de vivir e de habitar o territorio. Son a resistencia contra o abandono e o despoguamento. Cada día, a nosa mocidade dá exemplo da súa capacidade para emprender e buscarse a vida. Cada día, miles de traballadores e traballadoras demostran que temos un tecido productivo de primeiro nivel e que temos capacidade para ser referentes no sector agrario, na pesca, na industria. Cada día podemos ver a solidaridade, a coraxe, a xenerosidade e o impulso dunha cidadanía viva e activa que foi un exemplo nesta pandemia. Por todo isto e moito máis, Galiza é un gran país e non se merece un presidente que pense e actúe en pequeno. Desde o BNG queremos construir unha nova Galiza, unha Galiza en grande. E nese empeño seguiremos traballando desde o optimismo da inteligencia e da vontade, man a man, cos galegos e cas galegas. Moitas gracias. gracias.